Bueno, bons días a todas e a todos, moitas gracias pola vosa asistencia. Hoxe estamos aquí con moita ilusión para presentar a programación do Auditorio Municipal de Ourense desde o mes de febreiro hasta o mes de xuño. Podemos avanzar que é unha programación ambiciosa, de calidade e que sitúa a Ourense no lugar que se merece. Acabamos de cerrar a programación do ano 18 e comenzar a programación do ano 19 con un auditorio ateigado de xente, así que tuvemos o concerto 14 de decembro de Sergio Dalma, cun aforo completo. Comenzamos o ano 19 cunha gala de ópera o primeiro ano, o Día de Reyes, con un aforo tamén completo. Tuvemos concertos como o de Ourensán Luis Cepeda, con aforo completo, o outro día Luz Casal, ou ben Óscar Blanco e Touriñán con Somos Criminais, 2 días seguidos tamén con un aforo completo. Pois ben, nese sentido queremos seguir así. Cando nos presentamos a programación do auditorio plantexamos os diferentes obxectivos, un deles que atenda a todos os gustos, por eso é programación desde concertos, musicales, teatro en diferentes formatos, danza, monólogos, etc.